Dende FEGADEM promóvese este 2024 o Día Mundial da Esclerose Múltiple. Esta iniciativa desenvólvese en Galicia gracias ás 5 entidades membro de FEGADEM. AFEM Santiago, AFEM A Coruña, a Bempo en Vigo, a ODEMPER en Ourense, a Lucem en Lugo. Todas xuntas pretendemos visibilizar esta realidade e responder ás necesidades de todas as persoas con esclerose múltiple, así como a familiares e profesionais relacionados con este ámbito. É a nosa misión promover e coordinar a defensa dos dereitos das persoas con esclerosis múltiple e outras persoas con discapacidade para conseguir a súa plena integración. Buscamos ser entidades de referencia en Galicia para as persoas con esclerose múltiple e as súas contornas, promovendo actividades e información destinadas a mellorar a súa situación e calidade de vida. Ademais, loitamos por un maior investimento en investigación e polo diagnóstico temperán e preciso para todas as persoas con esclerose múltiple. Queremos crear conciencia e abogar por unha mellor formación neste eido para os profesionais sanitarios. Deben promoverse novas investigacións neste campo, así como fomentar avances clínicos no diagnóstico. Chamamos a colaboración entre institucións académicas, organismos gubernamentais, organizacións sin ánimo de lucro e a industria farmacéutica para impulsar o avance científico neste campo. Polo tanto, dende FEGADEM e as nosas entidades membro expresamos o noso firme compromiso coas seguintes demandas. Instamos ás autoridades pertinentes a mellorar o acceso ás medidas de apoio e protección social para as persoas con esclerose múltiple e as súas contornas, brindándolles a asistencia necesaria. Pedimos ás empresas o compromiso da adaptación dos postos de traballo para empregados que teñen esclerose múltiple, conforme ao artigo 42 da Lei Xeral de Discapacidade, que reserva un 2% de postos para estas persoas. Demandamos unha reducción significativa das listas de agarda para a avaliación e resolución dos graus de discapacidade, co obxectivo de axilizar o acceso aos servizos e beneficios pertinentes para as persoas con esclerosis múltiple e achegados. Solicitamos un aumento de persoal na área de neuroloxía dos centros de saúde, hospitais e centros especializados, co fin de garantir unha atención médica de calidade e pública para as persoas con esclerose múltiple en todas as etapas. Pedimos que se garanta o acceso oportuno e sen barreiras económicas aos tratamentos de rehabilitación integral a través da sanidade pública, tales como fisioterapia, terapia ocupacional, logopedia, etc. Estes deben de ser considerados como parte integral do tratamento das persoas con esclerosis múltiple, xa que son fundamentais para minimizar o seu impacto na funcionalidade física, cognitiva e emocional. Instamos ao recoñecemento automático do 33% de discapacidade no propio diagnóstico da EM, o que suporía un mellor e máis rápido acceso ás medidas de apoio e protección social, así como a asignación de recursos efectivos e áxiles para garantir a súa plena integración e participación na sociedade. Solicitamos incentivos para taxistas que prioricen o servicio a persoas con mobilidade reducida, ademais de asegurar o acceso destas persoas á mobilidade urbana dunha forma digna e sen obstáculos. Demandamos que se realice un censo exhaustivo e actualizado de persoas con esclerosis múltiple en Galicia, co fin de obter datos precisos que orienten a planificación e a asignación de recursos para a atención e o apoio adecuados, ademais de poder empregarse como ferramenta para a investigación. Neste día 30 de maio instamos a sociedade a unirse ao noso compromiso de sensibilizar sobre a esclerosis múltiple, combatir os estigmas asociados e promover a inclusión e a equidade para todas as persoas. Construir unha comunidade sensibilizada e informada é a base para realizar accións concretas en prol da mellora de calidade de vida de todas as persoas con esclerosis múltiple e a súa contorna. Que todos os 30 de maio sirvan para lembrar a importancia da visibilización, a sensibilización e a investigación na esclerose múltiple. Porque todas xuntas somos máis fortes.